A sétima edición da Ruta de Tapas Barbanzarousa comezará esta fin de semana. Rianxo inaugurará mañá o percorrido con 9 establecementos participantes. O restaurante a Lareira de Rianxo acolleu esta mañá a presentación dunha nova edición da Ruta de Tapas impulsada pola Mancomunidade Barbanzarousa, a que acudiron o alcalde de Rianxo Adolfo Muiños, a tenente de alcalde de Ribeira María San Pedro, a concelleira de Cultura da Pobra Patricia Lojo e o concelleiro de Turismo de Boiro Carlos Rodríguez. É a sétima vez que se pon en marcha esta iniciativa que busca dinamizar a gastronomía da comarca. Nesta edición participarán máis de 40 establecementos hostaleiros. Na iniciativa colaboran as tres adegas da Indicación Xeográfica Protexida Terras do Barbanza e Iria para dinamizar tamén o sector vitivinícola da zona. A ruta de tapas enmárcase na estrategia da Mancomunidade de promoción e potenciación da gastronomía local. Barbanzarousa ten unha gastronomía impresionante, tanto en produto fresco, en conserva e tamén nos viños da IXP Terras do Barbanza e Iria. Entón, que menos que poñela en valor. Era un proxecto que tiña que realizarse, que realizamos todos os anos, para poñer en valor esa gastronomía e tamén os establecementos do territorio, que ademais, pois, nas súas elaboracións, eles mismos son capaces de poñela perfectamente en valor. Entón, bueno, este ano, a ruta de tapas dá comezo esta fin de semana en Rianxo e despois irá por orde ata Ribeira. A próxima fin de semana será en Boiro, seguido da Pobra do Caramiñal, e xa a última fin de semana da ruta deste ano en Ribeira. Os representantes das adegas da IXP Terras do Barbanza e Iria destacaron os seus produtos e pediron o apoio dos hostaleiros e restauradores locais. Había que resaltar pois a expectativa xerada nos mesmos hosteleros, que é moi boa, na maioría. De feito, agora xa non hai tantos problemas como tuvemos ao principio, senón que creen no proxecto, apoian o proxecto e traballan cara a él. Porque ao final a repercusión deste acto dalle a cada un deles. Si falamos a onde podemos chegar, vamos a depender primeiro do noso traballo, pero segundo e a parte máis importante do traballo dos hosteleiros, que son eles os que fan que as cousas funcionen ou non, e cada un, sempre que a súa participación o que vai facer é sumar. Canto mellor o fagamos, máis vai repercutir en cada un dos nosos negocios. Por iso convido a todo o mundo que teña un negocio de hostelería a que se sume. Este ano seguimos máis ou menos uns 40 participantes, pero xa hai unhas variantes importantes de que este ano sí xa generou neles pois unha inquietud de estar preparados, de estar pensando na tapa, elaborándoa, que como sempre as tapas que facemos son con produtos locais. Intentamos ligar sempre o que é estes concursos que se dan ao consumo tamén destes viños da IXP. Creemos que é interesante a potenciación do sector vitivinícola, igual que do sector pois tamén da conserva e o sector mariñeiro, e como se conxugan e como permiten pois de alguna maneira achegarse polo paladar a estes dous elementos gastronómicos. Isto non é posible se non hai vontade da hostelería en querer potenciar esta actuación. A mancomunidade non deixa de ser unha ferramenta nas súas mans, pero son eles os que se teñen que implicar, axudar e buscar, pois de alguna maneira, o complemento coa Mancomunidade Arousa Norte para impulsar estas actividades. Os 9 establecementos rianxeiros xa ultiman os detalles, xa que mañá, ás 8 da tarde, comeza o tapeo en Rianxo. Estamos recién incorporados a IXP Barbanza fai un ano e medio. Simplemente que non temos aínda metidos totalmente, só temos un viño dentro da IXP, elaboramos 4 ou 5 etiquetas diferentes que iremos incorporando dentro da IXP. Traballamos desde Albariño, Raposo, Tintos, Macerados, Viños Dulces, dar un impulso á nosa zona. Toda a vida hubo viño aquí, é de moita calidad. Sempre, desde o siglo pasado, todo había bodegas aquí que tiñan máis de 45 mil litros de viño, cando non existía aínda nin época alá en Rías Baixas. E seguimos estando aquí. Intentamos facelo o mellor posible con varios tipos de viños. O que falta, sí, teño que decirlo, o apoio
local. A hostelería local non apoia a productor de viño local. Temos apoio de grandes distribuidores en Galicia, en España, en xeral, Barcelona, Madrid. Pero aquí sempre os galegos temos que vir triunfados.